Loxía, responsable do voluntariado verde, Concellería de Medio Ambiente e tamén é de Ardevil. Beatriz Busto Candal. No número 5, un administrativo de Santa Cruz de Montaos, Víctor Manuel Villaverde Mirás. Licenciada en Ciencias Empresariais, número 1 da súa promoción e está preparando oposicións a subinspectora de Facenda. Aquí di Buscas, supoño que se chamará así a parroquia, non? Hai Buscas. Xa estaba en medio. E de que andará buscando Verónica Gómez Fuentes. No número 3, un funcionario de Correos, presidente da Asociación Adiscordes, Asociación de Discapacitados da Comarca de Ordes, Antonio Morán Ferreiro. No número 2, é licenciada en Dereito, funcionaria da Administración de Xustiza da Xunta de Galicia, María do Carmen Fernández Reboredo. E por último, o candidato. Como dirás, compañero de amigo. Compañeiros e compañeiras, darvos as gracias a todos vos pola vosa presencia hoxe aquí nun día tan primaveral. En segundo lugar, dar as gracias tamén en nome de todos nós ao noso cabeza de lista, Jesús Pedreira, pola confianza depositada en todos nós, pola enorme confianza que todos temos posta neste enorme proxecto. Tamén me gustaría transmitirvos, amigos e amigas, a enorme ilusión que temos neste proxecto que hoxe comezamos con Jesús Pedreira, nun proxecto no cal nós temos posto todo o noso traballo, todo o noso esforzo, e no cal pensamos e poñer toda a responsabilidade que nos toca asumir nun momento que por todos é ben sabido non é moi favorable debido á grave crise que nos toca atravesar. Moitas gracias e sen máis dou paso ao meu compañeiro. Gracias. Veciños e veciñas, eu preséntome a candidato para alcalde de Ordes con moita ilusión e moita responsabilidade. Antes de nada, teño que facer un reconocimiento a unha persona que foi fiel ao partido, foi fiel ao grupo de goberno, foi fiel ao grupo do Partido Socialista. Teño que facerlle un reconocimiento moi especial ao meu compañeiro José Manuel Tobío. Para él pido, por favor, destacar tamén que gracias ao Partido Socialista, gracias aos concelleiros do Partido Socialista, hemos dado estabilidade, hemos, con moita responsabilidade, a este goberno do Partido Socialista aquí, como teniente alcalde, e cun alcalde que verdadeiramente foi como unha persoa que para min me tratou estupendamente e teño que o agradecer. Para nós vai ser moi importante poñer en marcha próximamente, o máis pronto posible, cando chegue a alcaldía, o polígono industrial de Pardiñas. Vamos a intentar atraer fondos de empleo para Ordes. Sabemos que nadie ten esa varita mágica para poder de un día para outro, como ben dicía antes o compañero Pachi, como dicía Feijóo, que en 45 días arreglaba o paro, e non. Vamos a traballar arreo, vamos a ser defensores dos recortes que fagan falta en gastos corrientes, que penso que non estamos agora para tirar cohetes, nin queimar pólvora, senón que estamos para aforrar moito. Estamos para quizá
potenciar algo moi importante que nós creemos que temos que potenciar como Partido Socialista, que son os servicios